Son un grupo de mozas que tocan a percusión e que cantan, como tantas outras que hai no país, por certo, que é unha especie de ensemble ou de formato habitual que nos estamos acostumados a ver, pero quizáis non tanto digamos, con ese instrumento como nexo ou como denominador común. Ese é un instrumento que se tocou no noso país dunha maneira masiva durante moito tempo, hasta que a pandeireta o desplazou e se impuxo a súa lei, por decirlo de alguma maneira. A pandeireta é un instrumento tremendamente sintético, portable e en ese sentido foi moi colonizador, non? E estas mozas eran unhas alumnas miñas, facendo combos nas aulas, dímonos conta de que tiña moita pegada, moita forza aquela forma de afrontar a música tradicional. Eu estaba facendo un disco e elas foron pouco a pouco facéndose con máis espazo no meu disco, hasta fagocitarme a min o disco e a todo, maravillosamente, por certo. Eu creo que hai unha canteira enorme. Gustaríame que houbera algún tipo de censo, se non oficial, oficioso. Seguramente nos levaríamos unha sorpresa, porque estaríamos seguramente falando de decenas de miles de persoas implicadas sobre todo na aprendizaxe da pandeireta, do pandeiro, da pandeira, e en ese sentido vexo que hai unha canteira moi importante. Quizáis, non sei, quizáis o que poida botar un pouco en falta sexan de toda esa gran cantidade de xente tocando na base, que xurdan máis propostas, digamos, se non profesionais e pseudoprofesionais ou semiprofesionais, non? Que tomen todo iso prácticamente como algo que, bueno, que pode formar parte da música no seu ámbito máis profesional, non? Boto un pouquiño en falta iso, pero creo que temos unha canteira importantísima, pero ademais hai grupos de pandereteiras de nenas de 8 ou 10 anos que é alucinante como tocan e como cantan, así que creo que en ese sentido somos, como di o meu amigo Carlos Blanco, somos unha potencia, o sea, fantástico. Seguramente os camiños non están nítidos ou non son non se visualiza con facilidade cal é a senda ou o camiño polo que tes que transitar para convertirte en profesional desta materia, non? Eu mesmo fui conformando prácticamente a miña profesión e o que fago dunha maneira tremendamente autodidacta. Creo que todos somos demasiado autodidactas. E o que boto en falta en ese sentido, con respecto ao que ti me preguntas, é quizáis máis que colaboración un aspecto estrictamente económico de dar pasta ou non dar pasta, que creo que hai moitas institucións que sí que apoian a asociacións, patatín e patatán. Creo que quizáis o que boto en falta é unha perspectiva máis reguladora por parte das institucións, que de alguna maneira a música popular forme parte en xeral da educación, e que teña o seu sitio, que este un pelín máis regulado, que se tome con un pouco máis de consideración e de importancia. Creo que quizás sería eso o necesario. O cancioneiro popular fala de todo, de todas cantas cousas lle poden pasar a un na vida. E imagínate, desde que saíamos daqui deste camerino e que poidamos tropezar e alguén faga unha copla facendo mofa de que ti caíches ao chan ou de que te cruzaches con unha morena guapa como a ti e que os ollos che dixeron algo e faz unha copla, e hai un pouco de todo, non? A música popular condensa un pouco todas as cousas que pasan no día a día na vida, non? E eu creo que un pouco a singularidade, que tampouco é singularidade porque non son textos nosos, non? Senón son textos que forman parte do cancioneiro, e que fixemos un traballo, unha escolma interesante ou importante no sentido de que buscamos unha parte do cancioneiro que fora bonita, que nos parecera que a lírica aportaba e que era realmente bonita, e escapamos un pouco de todo ese cancioneiro un pouco, entre aspas, máis porco e que sempre está reincidindo en outro tipo de aspectos, non? Buscamos recrearnos un pouco en esa belleza, porque nos parecía que eso aportaba máis que o contrario. Non sei se atinamos, pero a verdade é que o traballo de escolma, esa escolma, ese traballo de elixir as coplas foi tamén laborioso e traballoso, por eso, precisamente por eso.
É difícil porque curiosamente eu estou moi contento con este traballo. Non é habitual que un músico este satisfeito, digamos que nunha porcentaxe moi alta con todo o seu repertorio. Eu síntome moi cómodo con todo o repertorio que estou facendo. De feito, cando temos que facer recortes e afrontamos espectáculos pequenos de media hora ou 25 minutos, o paso mal para facer a síntese do setlist, non? Así que, non sei, de quedarme con por poñer quedaríame co primeiro tema do concerto, que se chama Langueirón, e que é un canto libre que nos metimos digamos que nun loop rítmico, e porque me resulta especialmente emocionante, pero por decir valeríame calquera deles.